Eu embarcome nesta iniciativa, nesta aventura do buque rumo a Gaza, basicamente por dúas cuestións. Primeiro, porque son galego, e sendo galego, facendo parte dun pobo non recoñecido, asumo en maior medida o feito de que existe un pobo, unha nación, o pobo palestino, que está a ser aniquilado, que está a ser exterminado, e que loita pola súa supervivencia, pola súa propia existencia, pola súa liberdade e soberanía. Como galego, síntome identificado especialmente con esa loita. Mais tamén embarcome nesta aventura porque son humano, son un ser humano. Creo na humanidade, creo que hai que parar dunha vez por todas, como creemos a maior parte da sociedade galega, e gustaríame pensar da humanidade este drama que está acabando con todo un pobo, mesmo materialmente. Ninguén pode permanecer impasível nin indiferente. E nós desde aquí tamén queremos instar aos gobernos español, a Xunta de Galicia e a Unión Europea de que dunha vez por todas, de xeito inmediato, rematen calquera tipo de colaboración, de intercambio de relación comercial, económica, política ou militar co Estado terrorista de Israel. Porque estamos a falar de humanidade, de seres humanos, estamos a falar da nosa esencia como persoas, o que nos fai libres e o que nos fai seres humanos dignos. Por iso me embarco nesta aventura e por iso cremos que Palestina, non o dubidamos, ten dereito a existir e sabemos que Palestina vencerá.